Alberto Núñez Feijóo lamentou que a cogobernanza sexa usada como un eslogan e un comodín do Executivo central cando non sabe ou non se atreve a asumir as súas responsabilidades, lembrando que as autonomías levan meses cubrindo as súas carencias e pedíndolle que exerza labores de coordinación, algo que a día de hoxe segue sen facer. No podemos entender cómo todavía no está convocada una conferencia de presidentes para gestionar nuestro país después del 9 de mayo, cuando finaliza el estado de alarma, simplemente porque al gobierno no le interesa proseguir en ese estado de alarma, quizás porque no tenga ya apoyos para proseguir. Amigos, España necesita certezas. Y desde luego lo que España necesita no es un gobierno que pase del estado de alarma al caos. De igual modo, resaltou que as administracións deben velar pola conservación da actividade económica e do emprego. Por este motivo, insistiu en que o PPdeG non pode aceptar o artigo 18 da Lei de Cambio Climático do Estado, que pon en risco o futuro do noso complexo Mar Industria, admitindo que intentar traer un plantexamento mesetario a un problema costeiro é un disparate que nos custará miles de postos de traballo.